era a cabeza da viña, era o home, o que trataba a compra e a venta das uvas ou facía o viño, tal, era por trás estaba a muller. O colectivo feminista pola miúda afronta o 8 de marzo coas ideas claras e con moitas gañas de seguir na loita e traballar pola igualdade no ámbito local. Para iso, teñen deseñadas unha chea de iniciativas de cara ao Día Internacional da Muller Traballadora, no que está convocada unha gran folga das mulleres no ámbito de todo o Estado. É o Encontro de Mulleres Ribeiras e Viticultoras Heroicas. Un dos objetivos de Pola Miúda é traballar en prol da igualdade no eido local e a través da nosa realidade. E, bueno, a nosa realidade, miremos a onde miremos, se viñedos, son viticultoras, se viño. E, bueno, como este ano, ademais, o Día da Muller Traballadora coincide aí as portas da Feira do Viño de Chantada, pois pensamos que era un bo momento para visibilizar e recoñecer o traballo das mulleres da Ribeira e desas viticultoras heroicas. Será o xoves día 8 ás 8 da tarde no Auditorio Municipal e está aberto a toda a veciñanza. Queremos que sexa un coloquio no que as mulleres ribeirás podan compartir os seus testemunhos, as súas experiencias como viticultoras ou como profesionais nos outros eidos do mundo do viño. E, bueno, queremos que sexa un coloquio informal. De feito, Ubuntu Refugallo, Sechus están preparando para o coloquio como un salonciño, pois para que as mulleres se topen cómodas, como se estiveran na sala da súa casa. E, bueno, o coloquio vai a ser moderado por Cristina de la Torre e, bueno, nel queremos que compartir un espacio, crear redes entre as mulleres e bueno, que nos conten a súa experiencia, porque, ao fin e ao cabo, ser muller no oído do viño, creemos que incluso é algo, ou falamos como algo heroico, porque en xeral creemos que o mundo do viño sempre foi visibilizado como un mundo de homes. Ademais, como en moitos outros ámbitos, o tema da conciliación, non? Familiar e laboral non é fácil para as mulleres, por iso creemos que tamén é heroico, e bueno, porque hoxendía traballar nun rural que está esmorecendo e no que non hai moito relevo xeracional neste sector, creemos que, bueno, que non somente a orografía do terreno heroica, sino tamén o traballo das mulleres que traballan nisto. As agrupacións musicais Chorimas e as Pundereteiras porán a banda sonora neste singular encontro e a poesía de Ana Agamallo e Rafa Lobelle completarán o espazo de diálogo. A nosa premisa, que era que a muller no mundo do viño na maioría dos casos non está visibilizada nin recoñecida, démonos conta que era certa, porque a hora de buscar as mulleres nun primeiro momento, claro, todo mundo nos daba o nome de 5 ou 6, e levamos un mes e medio intentando contactar con máis mulleres e, bueno, a día de hoxe temos a 50 mulleres localizadas coas que contactamos para que asistan ao acto. Desas 50 nos confirmaron 30 que van a vir, que creemos que está bastante ben, e, bueno, das que non van a vir, en xeral nos explican, bueno, motivos de saúde, algunhas están a cargo de persoas dependentes e non poden vir ou teñen que traballar, é dicir, non poden parar ese día 8 que vai haber unha folga de mulleres, pero, bueno, van estar presentes de algún xeito tamén no acto. Ademais, Pola Miúda fai un chamamento a todas aquelas mulleres relacionadas con Chantada e co mundo do viño, dende a viña deica ao laboratorio ou sumillerismo, para que se poñan en contacto con este colectivo. Queren lograr pequenos pasos sociais e para iso convidan a participar no acto a meirande parte posible de persoas. En Tele20 estréase a promo que elaboraron para difundir esta actividade. A idea é que estamos todos partícipes, que sexamos todos partícipes e que colaboremos dunha maneira mínimamente equitativa, claro. Isto é cousa de todos, penso eu, e pensamos a maioría. Contanos un pouquiño, pois, en que estiveches traballando. Bueno, eu encarguei-me principalmente do spot. A idea era mostrar un pouco o ámbito máis íntimo das mulleres ribeirás, os seus ámbitos de traballo, como o laboratorio, as adegas, etc. En colaboración con Tele20, entre outros, pois puxémonos en contacto con varias mulleres. Neste caso foi todo moi deprisa, tanto montase como as entrevistas e demais. Ademais colaborou Elena Martínez de Aspe no proxecto e pensamos que quedou moi ben. A idea é continuálo máis adiante, pois ou con algunha mostra fotográfica ou con algún documental, a ver canto traballo podemos recolectar entre todos. Hai algo de música por aí? Sí, claro. Sí, bueno, xa que colaborei no spot, pois, bueno, prefería musicalo un pouquiño, foi todo moi rápido, pero, bueno, un pianito así, sutil.
O mes de marzo contará con máis accións como é o ciclo de cinema feminista, con debates posteriores e a concentración e faladoiro do día 8 ás 12 da mañá na Praza de Galicia. A idea é facer varias proxeccións os tres últimos sábados de marzo. As dous primeiras serán no telecentro e a última no auditorio, porque virá parte do equipo do filme e bueno, colaborarán e falaremos un pouco do resultado. O día 8, ademais deste acto do auditorio, hai outras convocatorias para toda a xente, non? Sí, temos unha concentración tamén ás 12 da mañá na Praza de Galicia, posterior faladoiro de por que facemos a folga.